sube. Galega de fútbol, unidos por fútbol galego. Estamos no descanso do partido. De momento, 1-0 para Galicia, nunha tarde noite maravillosa aquí no Estadio Municipal de Riazor. Un encontro patrocinado por Avanza, Estrella Galicia, Ganes, ENCE e a Federación Galega de Fútbol. Agora, a selección masculina e feminina de fútbol gaélico están facendo unha exhibición desta disciplina, na que Galicia xa é un referente internacional. Galicia proclamouse subcampeón mundial, celebrado o pasado ano en Abu Dhabi, mentres que na categoría feminina lograba a medalla de bronce. Agora a selección galega de fútbol gaélico ten por diante un novo reto. Está no 20º mes de agosto no Mundial de Berlín. Precisamente mañá sábado, teñen partidos de preparación en Sada. É a primeira vez que este estadio de Riazor serve de escenario para este deporte de orixe irlandés e que se practica na nosa comunidade desde hai 5 anos, que foi cando se fundou o primeiro equipo galego. Temos connosco aquí na cabina de megafonía a Pablo, que é un dos membros do equipo aguriense, un dos equipos que hai en Galicia, 10 equipos aproximadamente en Galicia. E Pablo vai nos dar dous datiños na máis de en que consiste este deporte, Pablo. Moi boas a todo Riazor, aquí estamos representando ao fútbol gaélico, moi sinxelo, ainda que pareza que todos os balóns que van por encima da portería van fora, en realidade non. No fútbol gaélico iso é un punto, mentre que se mete por dentro da portería son 3 puntos. É un pouco extraño, pero acabademos acostumbrando, non vos preocupedes. Bueno, máis que nada, por que surgiu esta modalidade en Galicia foi 5 anos? Bueno, principalmente pola arraigada tradición celta que temos aquí en Galicia, porque considerase un deporte moi relacionado co costumbrismo que hai en Irlanda, en Inglaterra, Bruxas e outras partes de, bueno, a comunidade celta, máis que nada. Expectativas de cara ao futuro, vendo como empezou desde 5 anos, imagino que moi alta, non? Desde logo, agora en Abu Dhabi a selección vai a dar todo. Aquí hoxe temos a 13 xogadores masculinos que van a representarnos, así como a selección femenina, que tamén hai que destacar que este deporte está moi arraigada ás mulleres e a participación femenina, xa que tamén son un constituente moi importante na selección galega. Bueno, moitas grazas a Pablo, grazas moitos éxitos tamén a este deporte que leva 5 anos funcionando. Aí temos o fútbol gaélico. Disfruten, amigos e amigas.